Carlos a Santiago Rodríguez, que nos vai a falar de un xeito moi particular de facer cultura, porque moitas veces facer cultura na casa pois é moi doado, pero facer unha cultura da casa, cando non se está na casa, cando se está en casa allea, é un pouquiño máis difícil. E deso é do que imos a falar con Santiago. Hola, boas noites, Santiago. Boas noites. Santiago está aquí porque ven de presentarse unha publicación onte e hoxe vivencial de Manuel Rodríguez López. Así é. Este ano foi un ano no que, a pesar de facer 5 anos que o meu pai nos deixou pa sempre, mantívose vivo o seu recordo por diversos actos. O primeiro deles foi a publicación da Atlántida da traducción da Atlántida de Verdaguero Galego. O segundo deles foi o traslado dos seus restos mortais a Paradela, o seu lugar de nacemento. O terceiro, a publicación do seu derradeiro libro de poesías, onte hoxe vivencial. Neste mismo mes, acábase de convocar o primeiro certamen literario que leva o seu nome, Manuel Rodríguez López, tanto de contos como de poesía no Concello de Paradela. Vamos a falar un pouquiño da persoa, do Manuel Rodríguez López, da súa vida, antes de entrar coa súa obra. ¿Quén era Manuel Rodríguez López? Manuel Rodríguez López foi un emigrante que emigrou a Barcelona aos 6 anos de idade, e ali traballou como administrativo nunha empresa siderometalúrxica e preocupouse desde moi neno pola cultura galega. Fruto desa preocupación foi a publicación de 9 libros e numerosos artigos en diversos xornais. Un home tamén que, polo que din os seus amigos, pasará máis a historia de Lugo como unha boa persoa máis que como un excelente escritor. Hai que subliñar tamén que el foi cronista oficial do Centro Galego de así Barcelona. Así é. Con respecto a este punto, publicáronse 2 libros, Galegos en Cataluña 1 e 2, que recollen, en certo modo, as actividades desenvolvidas polos galegos en Cataluña durante uns 10 anos, máis ou menos. Como foi este estar, como vivía Manuel Rodríguez López este estar fora da súa casa? Como o sentía? O feito de ser emigrante desde moi novo implicou que no meu pai a idea de Galicia, el construía unha especie dunha Galicia ideal que lle servía como acicate para superar a dificultade do traballo nunha gran cidade. E despois dese traballo, despois de traballar a oficina, escribía. Era o seu hobby, por decirlo de algún xeito, sempre intentando contribuir a engrandecer esa idea de Galicia ideal. Servía yo mellor un pouquiño de xeito de escaparse de dali, de esa terra allea, por decirlo de algún xeito, que realmente lo sentía así, para Galicia, eso de escribir? Terra allea, pero acolledora. Prova de que era unha terra acolledora é a publicación, a traducción da Atlántida de Verdaguer, xa que o meu pai foi moi ben acollido en Cataluña. En certo modo, sí que escribir era como unha evasión da realidade do traballo diario. Vamos a falar agora un poquinho da súa obra. Cantas obras deixou publicadas ou hai publicadas neste momento? Neste momento hai 9 obras publicadas, 5 das cales son pertenecen a obras poéticas. Hai unha obra de narrativa, 3 obras que falan de artigos e de viaxes con Axelfole. Falábamos antes que ten tamén obras inéditas e poemas tamén inéditos. Tedes pensado sacar a luz estas obras ou...? O noso ancello é poder nos próximos anos ir sacando as obras inéditas que temos, unha obra teatral, un libro adicado a Paradela, e poder recopilar todos os seus poemas
partes dos cales están inéditos ainda. Hai moitas cousas que non nos contache de teu pai, que por exemplo, que foi nomeado lucense do ano, que foi fillo predilecto do Concello de Paradela, etcétera, etcétera, etcétera. Hai moitas cousas que supoño que che quedarían aí no tinteiro, pero eu creo que xa para rematar, que o mellor que podemos facer é que ti que nos leas un poema desta obriña, porque así o mellor tamén nos entra un aquel para marcalo e coñecer un pouquiño máis a fondo a este home que fixo a súa obra en Galicia, ou para Galicia, pero dende fora de Galicia. Moi ben, lerei o último poema deste libro. Titúlase Galicia e paisaxe. Sei de moitas promesas e ditos incumpridos ao longo dos anos. Sei de xentes que dan noraboas, parabéns e saúdos falsarios. É verdade que triunfa a cobiza e que existen milleiros de ananos. Ousadía, desdeixo e intereses, sanguesugas, lambóns desligados. Canto feden a nosa Galicia dende tempos remotos, lonxanos. Non me extraña que certos poetas entretezan lamentos e prantos que a denigren e clamen de cote, confundindo-a con tanto fillastro. O solpor, a calor e os nubeiros, as devesas, as chairas e os castros, os picoutos, as veigas e as agras, as pucharcas e os ledos regatos, as emparcarballeiras e os soutos, as saraivas, os tronos e rayos. Esa é a miña Galicia inmortal, noiva e nai rebordante de engados. Amarelos de xestas e toxos, verdes fortes, escuros e claros, cor pizarra, granito e cereixa, auras frescas, xeadas e orballo. Regalía da vista e do espírito, farturentas paisaxes e encantos. Iso é a terra, a Galicia ancestral, que pretenden zugar os ananos. Ben, pois esta é a Galicia é paisaxe, poema de Manuel Rodríguez López, que ven publicado nesta obriña que acaba de sacar agora Edicións do Castro e que se titula Onte e hoxe vivencial, as experiencias dun home, as experiencias dun home que vivía fora pero que levaba a Galicia moi dentro.